engadir ante unha lei na que a oposición coincidíamos, sobre todo nos eixos de que debería de buscar unha maior seguridade para os cazadores e para aquela xente que disfruta do monte sen ir a cazar. Tamén coincidíamos en que hai algúns problemas que esta lei non resolve, que non se justifica. Mais ben, é unha lei que avanza na liberdade dos cazadores, pero non garantiza os dereitos das outras persoas. Repetir tamén o pouco esforzo de consenso que fixo o Partido Popular. Nesta lei nos presentamos 105 enmendas, moitas delas evidentemente son cuestións técnicas, e se nos fixo unha transacción únicamente. Creemos que evidentemente non houve ninguna vontade, non por parte, como xa falamos na comisión, da persoa que levaba a negociación, pero, como xa dixen tamén na comisión, o malo que había cobertura onde tiñamos, ao recibir as chamadas da consellería, os consensos se nos acababan. Tamén lle dixen que é o Parlamento o que ten que legislar, é o Executivo que ten que executar o que legisla o Parlamento, non ao revés. Pero nos, como decimos, creemos que o modelo de caza está cambiando, igual que está cambiando os ecosistemas e o monte galego. É evidente que o abandono do monte, o abandono da agricultura, o abandono do rural está cambiando incluso as especies que se cazan. Estase cambiando tamén dun modelo de caza donde era esencial o coñecemento do territorio, coñecemento cultural, coñecemento das especies, unha actividade cercana, local, integrada. Está cambiando hacia un modelo moito máis agresivo e consumista de caza, caza maior, e máis ben como unha cuestión donde o de menos é o entorno, o de menos é coñecer a natureza, é o que queremos é ir a pegar tiros, digámoslo así, simplificadamente, porque sabemos que é moito máis complexo que isto, non? Ben, en canto á cuestión, cuestións importantes que a nos, nos parecemos e que presentamos en menda, nos creemos que habría que cambiar a garantía para que os propietarios que non desexen que nos seus terreos non se practique caza o teñan moito máis fácil que o teñen ca actual legislación. É extremadamente complexo que alguén poida impedir o exercicio de caza nas súas parcelas, aínda que unha persoa considere que a caza pon en perigo a súa integridade física, pois, por exemplo, nun terreo agrario. En canto á seguridade, permítese cazar en vías asfaltadas. As distancias de seguridade son, para o noso modo de ver, ridículas, moitas veces son de 100 metros, cando o alcance de algunhas escopetas supera o quilómetro. Nos pedíamos nas nosas enmendas que as distancias fosen 1,2 veces o alcance das escopetas. Moitos casos nesta lei reducense as distancias de seguridade respecto da lei vixente. Pedimos a eliminación das zonas de caza permanente. O Partido Popular alega que é unha tradición española. En canto a idade mínima para cazar, ao final queda nos 16 anos, nos pedíamos elevada ata a maioría de edade. Permite competicións deportivas en calquer tipo de decor, nos pedimos que só se fagan en decores deportivos, nos parecía o máis razoable. Nos pedimos tamén nunha enmenda que para poder cazar hai que estar en perfectas condicións físicas e mentais, se nos rexeitou esta enmenda. Creemos que os requisitos deben de ser moi exigentes e que deben de ser revisados cada 5 anos, un examen que acredite as condicións adecuadas para a práctica dun deporte tan perigoso ou perigoso. Tamén pedimos controis da alcoholemia preventivos, como sucede no tráfico. Se nos argumenta que presupoñer certas cuestións, igual que cando vas no coche, que fan control da alcoholemia, para nós o alcohol é un perigo para a práctica da caza, tamén se nos negou. Tamén a lei permite circular con vehículos de motor fora da pista, polo monte directamente, producindo danos evidentes. Non hai restriccións suficientes para cazar sobre solos queimados. Nos pedíamos que fosen 5 anos dende o lume para disuadir as queimas. Permite técnicas de caza salvaxes e non tradicionais como a caza en todo o Montería de Raposo
a última versión modalidades de casa, o Partido Popular é a casa de funcionarios da Agencia Tributaria, dos honrados, sobre todo. Esta tamén se está fomentando, en cambio non está regulada. Considera infraccións leves, rebaixa tamén nesto, considera infraccións leves cousas como cazar sen renovar a licencia, non descargar a arma cando se aproximen persoas, cazar fora de tempada, estar en posesión de armas ou municións ilegais, incumplir condicións de seguridade. Creemos que é pouco garantista, non, no aspecto da seguridade. Os períodos de prescripción das infraccións tamén son moi cortos e a cuantía das sancións é a mesma que na lei do 97, polo que en realidad estas son menores ou non están actualizadas segundo o IPC. A superficie mínima dos vedados de caza viuse reducida a 50 hectáreas cando nos solicitamos que fosen cando menos de 200 hectáreas e por último tampouco se resolve ao noso modo de ver de xeito adecuado os danos a restauración dos danos da fauna salvaxe que no eido agrario son moi, moi importantes, máis importantes do que poidan parecer a alguén alleo ao mundo agrario. Por lo tanto, creemos que non houve vontade de consenso, é unha lei demasiado sesgada cara aos intereses de determinados cazadores, que non moitos, hai colectivos de cazadores que evidentemente tamén están preocupados pola súa propia seguridade, que queren practicar civilizadamente este deporte, que tampouco están, creemos, satisfeitos de todo con esta lei, e polo tanto non queremos que se xustifique unha nova lei que non avanza nas medidas de seguridade, que non avanza nunha solución á restauración dos danos da fauna salvaxe e que non avanza na conservación e a regulación das especies cinexéticas. Polo tanto, nos creemos que non é unha lei axeitada. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Por último, para comentar, o socialista ten a palabra.